Este é o relato da nosa familia, unha máis do ano 1955, que vai dedicado a miña nai, Manuela Segade. O cabeza de familia tivo que emigrar como tantos outros, uns como mariñeiros, outros para facer as Américas. Neste caso, marchou como mariñeiro. E entre moitos dos portos que pasou, chegou a Cuba, aí coñeceu a unha muller que lle cambiaría a súa vida e a da súa familia, Borrón e Contanova. Fóronse a California e logo a Miami, e o que se suele dicir, marchou a por tabaco e tardou 22 anos en volver. Mentres aquí, a nosa Galiza, a súa muller, seguía sin saber nada da súa vida, traballando cada día máis para sacar adiante aos 4 fillos que tiña, a maior 8 anos e a máis pequena de 4. A vida non lle resultou nada fácil e traballando sempre ata o límite das súas forzas, gañou o pan dela e o dos seus fillos. Sobre os 12 ou 13 anos, os pequenos empezaron a traballar con moi poucos estudios e sin posibilidades de seguir aprendendo, pois había que ganar o pan e axudarlle a quen había pasado tantas penurias para crialos. Anos máis tarde, chegaron as primeiras novas do desaparecido, coa súa nova parella e coa filla que tivo con ela. Esta filla tiña todo na vida, incluso clases de pianos, e esos filliños que esquenceu nalgún recuncho de Galicia e da súa vida non puideron aprender nin o que era ser nenos de verdade. A vida ás veces pode chegar a ser así de injusta. Pero os anos van pasando e esa xuventude, que a saúde tamén pasa cos anos, entón chega o momento do recordo daqueles anos abandonados coa muller e esos fillos esquecidos á súa sorte. Chega a morriña pola familia galega e moitos desaparecidos dan sinais de vida pedindo ser aceptados de novo. Algúns teñen a gran sorte de que volven a ser aceptados cos brazos abertos, como o caso deste home. En cambio, outros acaban os seus últimos anos sós, lamentándose polo daño que fixeron, sabendo que os seus fillos estuveron obrigados a ser adultos sin pasar por ser nenos. Tamén vos quero dicir que había moitos nenos nesa situación naquela época. Mais a pesar diso non había tantos traumas como os que se dan hoxe en día. A vida non debería ser tan dura como nos tempos de antes, nin tan fácil como hoxe en día.